Veño a falar hoxe aquí como presidente do Club Deportivo Viana, non veño hoxe en representación do Concello, aunque tamén. Pero bueno, vamos a contar un pouco a historia desta reforma neste campo. Vai 11 anos, entramos a formar parte un grupo de xente dunha directiva, onde non había. Había un equipo que o levaban os propios xogadores, isto era unha cortiña, literal, non era campo, nin era nada, deixarase perder. Non había entrenador, non había directiva, non había presidente, non había nada. Pois son fai 11 anos, ese grupo de xente, con moito esforzo, con moito traballo, pois puxemos en marcha este proxecto. Dalí a 2 anos, fai 9 concretamente, empezóusenos a mover o tema dun campo sintético. Creíamos que era o futuro para o fútbol en Viana. 11 anos despois de entrarnos a directiva, 9 anos despois de soñalo, pois hoxe témolo aquí. Non me quero esquecer de nadie, quero dar as gracias ao Concello de Viana, quero dar gracias tamén á Deputación, por suposto, gracias a toda a xente que fixo posible este proxecto. Pouco máis teño que decir. Gracias.